Jacobo Pérez Gulín tomou posesión hoxe como cuarto alcalde da democracia en Caldas de Reis. O socialista recibiu o bastón de mando de Juan Manuel Rei, o que foi rexedor da vila nos últimos 18 anos, cos outros dous alcaldes do concello, Adolfo Abalo e José María Tobío, como testemunhas. O socialista foi elixido cos 5 votos a favor do seu partido e os 2 do BNG. Prometo pola miña conciencia e honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcalde do concello de Caldas de Reis con lealdade ao Rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Nun ateigado salón de plenos, na súa primeira intervención como alcalde, prometeu honestidade e transparencia na súa xestión. Comprométome a exercer esta alcaldía con honestidade, transparencia e dedicación, valores que levo gravados gracias ao exemplo dos meus pais. Eles ensinaronme que o traballo incansable, a integridade e a empatía son a clave para superar calquera reto. Eses principios que sempre guiaron a miña vida serán tamén a base de cada decisión que tome ao servicio deste concello. E avanzou que por diante Caldas enfrontase a grandes retos. Mellorar os servicios públicos, impulsar o desenvolvemento económico sostible, promover a nosa cultura e reforzar a participación activa da nosa veciñanza na construción dun futuro compartido. Gulín tivo tamén palabras de agradecemento pro alcalde saínte, dixo que era un dos responsables de que el hoxe estivera ali e que o seu compromiso con Caldas ao longo dos últimos 30 anos é un exemplo para todos. O teu compromiso inquebrantable ao longo de 30 anos, os últimos 18 como alcalde, é un exemplo que nos inspira a todos. Hoxe, co teu paso ao lado, demostras unha xenerosidade e unha humildade que trascenden o ámbito político, poñendo sempre o futuro de Caldas por ribo de calquera interese persoal. Tamén tivo palabras de recoñecemento para Juan Manuel Rei, o líder do BNG, que foi o encargado de presidir esta sesión extraordinaria como alcalde ata a elección do socialista. Juan se vai como un alcalde que traballou durante 30 anos por este concello e que deu o mellor de si mesmo cos seus acertos e tamén os erros, que tamén os houve, Juan, e ele é consciente, pero penso que hoxe é de recoñecer os acertos máis que os erros, non? Na sesión deuse conta tamén da renuncia de Juan Manuel Rei a súa acta como concelleiro, pechando así 3 décadas de actividade política no consistorio. No seu lugar entra Luís Ares, seguinte na lista do PSDG.